Bos días. En primeiro lugar, queremos darvos a benvida a este acto de homenaxe a Manuel do Barro, ben querido compañeiro deste centro. Gloria, Miguel, familia e amigos de Manuel, profesorado, alumnado, personal non docente, exalumnado, excompañeiros e compañeiras, representantes do Concello, grazas por acompañarnos neste ano. Un acto que queremos que sexa non só de lembranza, senón tamén de agradecemento por todo o que compartimos. Imos comenzar coa interpretación do preludio Te Deum de Charpentier, a cargo do alumnado de terceiro de ESO, dirixido polo profesor Rubén Noguera. Hoxe é un día moi emotivo para todos, porque a maioría dos que nos atopamos aquí tivemos a sorte de compartir moitas horas de traballo unhas, de lecer outras, con Manuel do Barro como compañeiro, como mestre, como ser humano, profundamente humano. Estamos agradecidos. Como expresión deste agradecemento, a comunidade educativa decidiu dedicarlle esta aula. Para deixar constancia desta dedicación, as compañeiras Aura e Delia procederán a colocar esta placa co seu nome.
Agora que arrefece a calor, que nos niños deixaron as aves que viñan de lonxe, volvo a ti, mansamente, como por vez primeira a dicir que aquí estou, contigo, cegado pola vida e o brillo doutras lúas. Non veño pedir nada, baste só co teu nome, e co nome cabal deste lugar que ocupas, para que da nada naza, ou da enorme ausencia túa, unha voz que me diga que a verdade está aquí, nunha presa de terra, e un fardel de palabras que recibín en herdo. Gonzalo Navaza. Agora que xa estamos na súa aula, e para que os ollos para que os nosos ollos poidan ver o que o noso corazón non esquece, colocaremos este retrato elaborado por Secho, compañeiro deste centro. Colocan o cadro Secho e Manuel Varela. A continuación, intervirán distintas persoas vinculadas co homenaxeado. Bendito sexa o ano, o mes, o día, que te encontrei no medio do camiño e andabas escollendo a flor de espiño sen te mancar a espiña que quería. Bendita sexa a hora en que eu prendía no teu claro migrar de trigo aliño e o instante en que provei o manseliño mel da palabra túa o amarillo. Bendito sexa o intre o segundo en que puiden ser teu alumno e camiñar contigo polo mundo. Bendito sexa o porto de Amidade, onde embarquei para navegar contigo nun navío de historia e saudade. Darío Joan Cabán. Días a todos. En nome do meu colexio e como compañeira que fui do bar,
eu fago o que mellor sei facer, si é que os nervios me deixan. Vou a cantar unha canción que musicamos nós, un poema de Rosalía, que se chama Iste Vaise. Iste vaise e aquel vaise e todos se van. Galicia sen homes quedas que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas, des campos de soedad, des nais que non teñen fillos, e fillos que non ten pai, e tes corazóns que sofren longas ausencias mortais, viúvas de vivos e mortos, que ninguén consolará. Iste vaise e aquel vaise e todos se van. Galicia sen homes quedas que te poidan traballar, que te poidan traballar. Eu agradezo en primeiro lugar que a comunidade educativa do IES Marco do Camballón tivera o acerto de organizar este acto na memoria dun profesor que dedicou a maior parte da súa vida profesional ao ensino en Vila de Cruces. Por lo tanto, cando Rosa me pediu que dixera unhas palabras sobre Manuel do Barro, aceptei de inmediato, porque penso que máis que darlle unha consideración de autoridade pública aos profesores por decreto, como ven sucedendo nestes tempos, hai que concederlles o respeto, o aprezo e a autoridade que lle recoñece a sociedade na que desenvolven a súa función docente, e así resulta ser neste caso. Non é moi doado para min ter que falar de do Barro, porque 22 anos de convivencia e amizade deixaron un pouso difícil de esquecer, e o seu pasamento avivou as lembranzas dunha época na que tiñamos todos pouca experiencia, moitas ilusións e ganas de cambiar o mundo. Mas eu non quero facer hoxe un discurso necrolóxico obrigado polas circunstancias. Quero lembrar, neste centro no que rematou a docencia, a imaxe viva que eu conservo de do Barro. Desexo ver aquel profesor entusiasta, bonachón, con obsesión polos estudos e polas leis, galeguista convencido e bo amigo. Desexo ver a persoa coa que compartimos moitos compañeiros unha parte importante da nosa vida. Chegamos aló polo setembro de 1978, un grupo de rapaces novos ao Colexio de Vila de Cruces. Non éramos deste concello e axiña comenzamos a intimar. O do Citroën de AN6 era do Barro. Lembro que rompeu un eixe na estrada de Tuiriz, como el contaba, porque pasou por riba dunha pedra pensando que era un saco baleiro de pienso. E el ríase moito contando a anécdota. Entón cambiou por aquel rexo Ford Fiesta azul que o acompañou durante moitos anos e o que lle tiña un cariño especial. O primeiro que me sorprendeu del foi o seu aire de seminarista e a súa eterna gravata. Sempre poñía gravata, coa chaqueta ou co xersei. Cando a directora solicitou a alguén que soubera escribir a máquina, el foi o primeiro a sentarse diante da Olivetti, aínda que ningún de nós estábamos para unhas oposicións de mecanografía. Do Barro era amigo da conversa tranquila e pouco a pouco empezamos a coñecer a súa vida anterior.
Soubemos que era de Vilatuxe, que non coñecera o seu pai, morto cando ia cara a emigración, dos seus anos na escola, que de neno guindaba croios contra os coches de liña que pasaban por Vilatuxe e outras anécdotas máis da súa infancia. Na súa casa natal houbera un crego do que quedaban moitos libros e unha imaxe dun San Xoán degolado ubicado nun corredor que lle producía un terrible pánico cada vez que se tiña que levantar de noite. Tamén tiña un tío que facía unhas exquisitas tartas de améndoas, que eran un dos poucos vicios que eu lle teño coñecido, ademais do café e dos libros. Soubemos que quiso ir ao seminario de Lugo, onde os cregos lle picaban a tarxeta cando falaba galego no patio, que desfilaba con sotana, faxín e bonete todos os xoves naquelas procesións interminables de seminaristas da época. Mesmo podo asegurar que miraba para as rapazas do Instituto Feminino na súa adolescencia, o que lle valeu ser trasladado a un cuarto que daba ao patio interior con vistas a unha enorme palmeira, despois de recibir un sermón do Padre Prefecto sobre os pecados carnais. Señores, aquí non se dan pastos verdes, sei que sentenciou o eclesiástico. Tamén soubemos que se examinaba por libre nun instituto público para homologar o seu bacharelato eclesiástico. Naquela desbandada de seminaristas nos últimos anos do franquismo pasou a docencia. Oposicións, primeiros escarceos coas mozas, e apareceu Gloria, o complemento perfecto para a súa vida e a nai do seu fillo Miguel, os seus dous grandes amores. Contábanos os seus primeiros pasos como docente en Vigo, onde lle recomendaran hospedarse no Hotel Lisboa. Ali estivo moi ben atendido, mas cando lle pasaron a factura, o exiguo salario de docente non daba para pagala. E xa en Vila de Cruces, cantas animadas conversas paseando ata a ponte de Tuiriz, con Pepe e outros compañeiros, amañando o país, ou as merendas na súa casa que se prolongaban en tertulias inesquecibles, aquelas mudanzas de vivenda nas que todos axudábamos, as tortillas de patacas que facía Pepe despois de poñerlle a inserción, simulando que era un toureiro entrando a matar, aquela manía que tiña de arrincar o pelo, da que se lembraba nos últimos días que pasou na residencia, tricotilomanía nos volveu repetir. Falar de Dobarro é falar dun home sempre preocupado por superarse, por mercar libros, por facer novas carreiras, por divulgar a cultura galega, a nosa lingua, o noso patrimonio, a nosa historia. Moitas horas pasamos facendo aquela revista, Raiola, na que se divulgaban os instrumentos tradicionais, o mosteiro de Carboeiro, as mamas do Irós, traballando dos clichés de cera e enzoufándonos de tinta na bella multicopista do colexio. Falar de Dobarro é falar dun dos primeiros profesores que traballaron arreo naquel tempo en que o galego era un ensino pouco nada regulamentado. Había poucos libros, non había programas, a lingua estaba desprestixiada. Mais el tiña a ilusión pola recuperación da lingua e traballaba coa gramática de Rodríguez Lapa, coa lingua portuguesa, co que fixera falta. Facía traballos cos alumnos e prestáballe sempre libros da súa biblioteca. Porque Dobarro non era un profesor duro e insensible, estaba orgulloso das súas raíces labregas, disfrutaba da docencia e das pequenas anécdotas escolares, ría cando os alumnos facían algunha trasnada, enfadábase con eles un pouco e non pasaba nada. En resumo, era un auténtico padrazo para eles. Sempre lembrarei a súa impaciencia, as súas presas. Non podía parar moito tempo en ningún sitio, mas sempre visitaba aos amigos ou as persoas cos que tivo algunha convivencia nos seus anos de estudante. Non perdía as xuntanzas cos compañeiros do seminario de magisterio. Poderíamos, calquera dos compañeiros que traballamos con el, falar horas e horas de todas as vivencias que compartimos. Por iso hoxe estamos todos aquí, os compañeiros, alumnos, exalumnos, veciños e amigos, para que a súa memoria permaneza viva neste centro e nesta vila. No seu nome, moitas gracias. Fui un alumno de Manolo, despois fui un compañeiro e creo que chegamos a ser amigos.
Vou ler agora un pequeno poema que despois entregaremos a Gloria, feito por outro amigo, tamén compañero del, Moncho, que di así: Amigo Manuel, profesor do Barro, foi bonito compartir contigo palabras e días entre as alertas xeográficas da infancia, aí onde sempre flúe con ilusión a vida. Foi excelente perseverar contigo no esforzo emocionado dos aprendices que ensinan, dos ensinantes que aprenden. É certeza que podemos sempre convocar nos longos patios abertos de memoria o alento da luz que a túa beira partillamos, o valor do sorriso que ti tan sinceramente prodigaches, profesor do Barro, amigo Manuel. Non solamente lle queremos facer entrega deste pequeno poema de Moncho, senón que tamén vamos a facer entrega un pequeno agasallo. Non sabíamos moi ben como simbolizar, representar o que para nos era. Falámoslo, bueno, o equipo directivo, eu personalmente, pois para min do Barro, aparte de ser un profe, como dixen antes, un compañeiro, un amigo, no que nos escapábamos a veces sin que Gloria soupera para tomar un café, pois ou tomar chocolate. Era unha persoa para min como un filósofo no sentido pleno da palabra, no sentido de que estaba sempre interrogándose por qué, ¿no? De aí que diario estaba entre libros. Así que decidimos regalarle a Alegoría do Pensador. Vale? Moitas gracias. Da flor de cero que a parceira adorna, no trigo verde que promete sega, da carballeira de follaxe cega, na choiva maina que descende morna, no sol do brama durador que aforra, no bullón invernal que a terra nega, no outono longo de outonar e adega, no mar inmenso que peneira adorna, na mina escura, no queimante forno, en cada cousa sexa terra nua, sexa machado, mastro, pedra, torno, en cada cousa fica a vida túa. Darío Xoán Cabanas. Moitos de nós coñecíamos a afición que tiña Manuel pola soldadura e por iso o profesorado e o alumnado do ciclo quixo lembrar ao noso querido compañeiro elaborando esta peza, unha rosa de ferro con pétalos de aceiro que simbolice o recordo, a firmeza do recordo de Manuel neste centro. Eu crin ter nas mans esa flor milagrosa, que só florece un día na existencia dos homes. Conservo o seu perfume cando pronuncia rosa, que orballa o vapor dos arcanos dos nomes. Se te busco na sombra para que dances comigo, o son que soñamos, alto, intenso, profundo. É por darches a flor en cantares de amigo que dilatan o mundo. Para ti que completas o cosmos co hemisferio, do cóncavo atender aos sinos do meu canto. Cultivo con amor esa flor do misterio, que ilumina o vivir e agarima no pranto. Unha flor de palabras, palabras simplemente, debuxada para ti sobre o leito de area, para ti que compartes comigo este presente. Gonzalo Nadal.
atención cando paso por diante do seu panteón. Pequeno gordiflón de gran corazón, acordome aínda das receitas de cociña, pero intenta que o que me poñía, pequena escrita mal, sempre me subía a nota final. Cobarde 3 semanas, tan falador, ainda te extraño, profesor. Entre o vento avanza o tempo e vixíanos en cada momento. O único que coñece os meus lamentos nos vos momentos. Recordemos, de non nos esquecemos, non houve un mellor. Por que non lo quitaxe, señor? A súa presenza provoca a miña alegría. Agora que non está, sinto a miña alma fría. Estabas con él e non daba tapar. Sin estudaras para que aprobaras. Botámoslo de menos e xa non o temos. Sempre o lembraremos como que foi. Hoxe aquí reunidos nesta aula metidos, pensando neste home e no seu sorriso, aquel que tanto ben nos fixo, que nos empuxou para ser mellores. Cando penso nel, un algo cheo de cores. Síntome feliz cando falo de entristezo ao non podelo ver. A súa presenza provoca a miña alegría. Agora que non está, sinto a miña alma fría. As súas clases de sociais eran clases reais. Armaba exemplos con esta altimaña. Isto era Pepe subido a montaña. Agora que non está, boto de menos. Facía as súas clases tan amenas. Esforzábase por explicar novos temas. Cada día un sorriso iluminaba a súa cara, facendo rir e apenas se enfadaba. No recordo pervive, no silencio extrañas. Era o mellor entre fora do instituto. Non me saen as rimas, o meu flow está de luto. Non me podo explicar, así me terei que acabar.
Porque a memoria o que nos dá vida. Para rematar esta primeira parte do acto, queremos entregarlle á familia a figura representativa do IES Marco do Camballón. E porque da memoria queremos que medre vida, finalizaremos este homenaxe no patio do centro, plantando un carvalho, árbore que tanto lle gustaba e que tamén podería representar. Agradecemos a cooperación, implicación e traballo de toda a xente que participou na celebración deste acto. Moitas grazas por acompañarnos neste homenaxe. Deixámosvos cunha peza de Mozart. Agradeceríamos, por favor, que despois, cando se remate a peza de Mozart, esperarades un segundo, dado que a familia quere decir unhas palabras.
Eu simplemente no nome da familia agradecervos a vosa presencia aquí neste acto, agradecer aos compañeros do instituto, alumnos, dixo compañeros do instituto, pero debe decir amigos, o meu pai, o meu pai que nos portastedes con ele, o feito de que fixerades esta homenaxe, a toda a xente do povo en xeral, que se portou moi ben con meu pai, facer un especial mención a xente da residencia que os cuidou con moito cariño e esmero na súa comparecencia. Moitas gracias. Бичик мы вам